O Concello de Boiro continúa coa mellora dos espazos públicos. Xa están en marcha as obras de reordenación e urbanización do Parque de Cima de Vila, un proxecto que permitirá renovar esta zona de lecer e crear novas prazas de aparcamento. O Concello de Boiro está a executar as obras para a reordenación e urbanización do Parque de Cima de Vila, un proxecto que busca renovar este espazo de lecer e aumentar o número de plazas de aparcamento nunha das zonas con maior demanda do municipio. Un espacio donde había un pequeno parque infantil e unha zona de aparcamento que non estaba en moi boas condicións, é unha zona moi transitada, donde hai moita población alrededor deste espacio que está un poquinho degradado, e o que estamos facendo é unha reordenación e unha urbanización do lugar de forma íntegra, non? Os traballos, cun investimento de preto de 180.000 euros financiados a través do POS da Deputación da Coruña, inclúen o movemento de terras e a construción de muros, o trasplante de árbores, a pavimentación da zona de estacionamento do parque infantil, a reordenación dos contenedores e a instalación de novo mobiliario urbano, sinalización e outros equipamentos. O que está consistindo a obra é en rebaixe do terreo, que vai ir escalonado, donde vai haber unha zona verde, donde vai haber un parque infantil e que vai haber unha zona donde se vai ordenar as propias plazas de aparcamiento, non? O que llevamos a dar é un valor a esta zona tan degradada en pleno centro urbano. Tamén se vai a colocar ben o tema dos contenedores, con contenedores novos, parque infantil novo, ca plantación de árbores na zona, o arranxo máis grande das propias aceras, que neste tramo son estreitas. Desde o Concello sinalan que esta actuación permitirá mellorar tanto a funcionalidade deste espazo como os servizos que se ofrecen á veciñanza, ao tempo que avanzan no acondicionamento e modernización das zonas públicas do municipio. Creo que é unha boa obra, que os veciños van a ver con moi bons ollos, unha inversión de preto de 180.000 euros con fondos da Diputación a través do POS da Diputación de Obras e Servicios, e creo que é unha boa obra.